Entón, máis ou menos, sería unha cousa así, vamos facer rápido. Mira, unha, dúas, tres. Queredes unha das puntas, explico ao mesmo tempo. Queredes unha das puntas, pasades por entrar no brazo, queredes unha punta, levadela por debaixo, pasades por outro lado, volvedes por o mesmo sitio e deixades caer. Cando deixades caer, se queredes apertades un poquinho máis, e se non queredes apertar, faced por día a ganas. Xa está! Que si non queredes que o nos teña aquí, porque a facedes como se fora para ter máis poderes, además, levadelo ao peto e ganádelo, vale? E así, no, algún non entendeu moi ben, verdad? No, eu xa me parecía que algún pues, que non iba a entender ben, así que eu preparado para facelo a cámara lenta. Mira, a cámara lenta sería unha cousa tal que así. Eso sí, non podo falar porque sabedes que os DVDs e todas as cousas na cámara lenta non falan, Pois non sería. Non le importa. De que xeito prefieres ti que lle quitas puntas a esta corda? De forma visible ou invisible? Claro, tío, que queres saber o truco. Eu pensaría que vas a ir a truco todo. Non me importa. Oxe, xa como se estades portando tan ben, vou facer de forma totalmente visible. Vamos, que se vexa ben como o faigo. Mirad, eso sí, preciso da vosa axuda. E hai unhas verbas que din todos os magos, eu vou a saber. Abracadabra, onde está? Pata de cabra. A ver, un ensayo. Abracadabra. Porque ti chamabas por certo a resesto. Como te chamas? Cristina. Cristina de Sesto. Tens que estar moi atenta, Mira. Dúas, tres. Vamos a facer desaparecer primeiro unha das puntas e depois a outra. De forma ben visible, Cristina, tú tamén moi atenta, Ben, unha, dúas, tres. Abracadabra! Atención, aí vai a desaparición total. Pouco a pouco, para que a veces... Claro, algún está pensando que eu son pillei. Toma, mira, que tampouco. Vamos a facer máis serio. Mira, vamos a facer as dúas puntas. A ver, collemos as dúas puntas e todos conmigo. A ver, ahora caramba. Cris, Tina. Desaparición total. Esta que non lle hubiera salido un mago. É a primeira vez na vida, Que te falta un claviño, Bien, pero, claro, hombre, xa sei que os sabes facer ti. Pero mira, eu vou facer un pequeno cambio. Mira, poñemos así os dedos en xeito suspeitoso, eu nada máis. E damos os pases, chac, e abra cabra. E mira, atende, porque vas a alucinar,